señora presidenta. Señor conselleiro, como ben sabe, os departamentos de orientación educativa son ferramentas imprescindibles para atender a diversidade do alumnado presente nas aulas e para facer unha resposta educativa axeitada, sobre todo, o alumnado con necesidades educativas especiais. Son, pois, os axentes responsables de ofrecer e de favorecer a coordinación entre familias, profesorado e alumnado, así como levar a cabo o seu asesoramento. Son, en definitiva, os departamentos de orientación educativa tamén os responsables de realizar a avaliación psicopedagóxica do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo e de diseñar os programas de intervención en base ao diagnóstico establecido. A pesar da evidente importancia deste servicio, o Goberno do Partido Popular está a proceder ao seu desmantelamento dunha forma máis que evidente. A situación é tan grave como os exemplos que vou a citar a continuación. O CEI de Quiroga e o CEI de San Clodio están sin orientador e adscritos ao IES de Quiroga. O CEI de Meira e o CEI Rosalía de Castro de Pol están adscritos ao IES de Meira e sin orientador. O CEI do Salvador e o Colexo da Pastoriza están sen orientador. O IES da Consagrada está sin orientador. O Colexo de Porto Marín está sin orientador. O CEI do Estudio de Viveiro, con 305 alumnos, é compartido pola Escola de Educación Infantil de San Roque, con 104 alumnos, e o CEI de Covas, con 202 alumnos. O CEI Pedro Salazas, de Viveiro tamén, é compartido polo CEI Santa Rita de Galdo e polo Vicente Casabella de Urón. O IES de Xove está sin orientador. O CEI das Présaras está sin orientador. O CEI de BCRA e o CEI das Novais están sin orientador e adscritos ao IES de BCRA. E poderíamos seguir así unha longa, longuísima lista. Pero se esta é a situación, a grave situación dos departamentos de orientación, os servicios de orientación específicos, os provinciais, é secar máis a boca. O equipo de orientación específico de Lugo ten sin cubrir os especialistas de trastornos motóricos e trastornos generalizados do desenvolvemento. O equipo específico de Pontevedra ten a praza de audición e linguaxe sin cubrir. O equipo de orientación específico de Ourense ten os responsables de déficit sensoriais e de orientación vocacional sin cubrir. O equipo de orientación específico da Coruña ten os especialistas de traballo social e de audición e linguaxe sin cubrir. Pode imaginar, o señor conselleiro, o que sinto un pai ou unha nai cun neno, por exemplo, que ten síndrome de Down, o que padece un trastorno específico do espectro autista, cando non pode acceder a axuda ou asesoramento nesta materia? Pode imaginar o que supón para un mestre ou para calquer docente non recibir axuda para poder dar unha aceitada atención educativa a un neno que ten necesidades especiais? Necesidades específicas de apoio.